A Xunta saca adiante unha nova normativa para axilizar o acceso ás titulacións profesionais. Con esta medida redúcese a metade a duración do curso de mariñeiro pescador. O Diario Oficial de Galicia publicou este luns a nova orde da Consellería do Mar pola que se regula o procedemento para obter titulacións profesionais de mariñeiro pescador, patrón local de pesca e patrón costeiro polivalente. Esta nova regulación supón unha modernización do marco formativo náutico pesqueiro tras case 12 anos de vixencia da normativa anterior do 2014. O objetivo principal é dar un impulso á remuda xeracional nas tripulacións e facer fronte á demanda de man de obra no sector. Esta folla de ruta está elaborada cun grupo de traballo do profesorado dos Centros Públicos de Ensinanzas Náutico-Pesqueiras Autonómicas. O Executivo galego adaptou as exigencias ás demandas da competitividade do mercado e flexibilizou as trabas administrativas que dificultaban o acceso ás profesións do mar. A principal novidade técnica da norma radica na redución da duración do curso para obter a titulación de mariñeiro pescador. Diminúe de 50 a tan só 23 horas lectivas, repartidas en 15 horas de coñecementos históricos e 8 horas de contidos prácticos. A orde elimina tamén a exigencia de ter cumprido os 16 anos de idade para poder acceder á formación, así como os 18 anos no caso dos cursos de patrón local de pesca e patrón costeiro polivalente. Os interesados poderán matricularse e completar os ciclos de xeito anticipado, exixíndose o cumprimento da idade legal na data de realización do exame ou proba libre de aptitude, que abre as portas á obtención da tarxeta profesional. O novo marco tamén refunde a oferta formativa ordenando dúas vías claras de aprendizaxe, os cursos integrados nos centros públicos dependentes da propia Consellería do Mar e os programados por entidades públicas ou privadas autorizadas pola Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. A regulamentación resolve un baleiro legal histórico ao fixar con total nitidez as titulacións exigidas para os docentes externos.